Os prezos do marisco e do peixe están a dispararse neste Nadal, con incrementos que afectan á maioría das familias. Centolas, nécoras e camaróns son algúns dos produtos máis caros, e os vendedores explican que os temporais e a alta demanda complican a situación. Con Nadal a tan só 2 semanas, os prezos do marisco e do peixe na praza de abastos están a sufrir importantes incrementos. Os vendedores explican que a demanda e os efectos dos temporais provocaron un aumento significativo nos prezos, afectando directamente ás vendas. O marisco, a verdade é que este ano leva o fume, está bastante caro, estes temporales non están axudando nada, acaba moita mercancía, entonces os precios disparanse, hai moita demanda del, e bueno, as cousas van, as ventas un pouco lentas, porque a xente isto escápaselle das mans. Produtos como os camaróns, a centola e a nécora son os máis demandados, pero tamén os máis caros. En moitos postos, os camaróns xa están en 80 euros, a centola a 40 euros e a nécora pequena a 50 euros o kilo. Que sei, o camarón pequeno xa está a 80 euros, a 100 e pico. Nos vamos, bueno, encontrando produtos, temos un moi bonito hoxe aquí a 60 euros, temos outro xa moi grande a 90. A ver, hai produto, como esta semana hubo temporal, pois, oye, a nécora da ría, produtos aquí, pois obviamente subiron de precio, pero vamos a ver o que vai pasando. A cigala témola desde 40 euros, 50, está bastante ben. Hai outros mariscos que, bueno, que se van mantendo no precio. O marisco a reina do mar, a centola. Centola, nós vendemos bastante centola, Centola boa, mira. Centola femia boa. Este é a reina do mar. Que precio estamos falando? Aquí a 45, a 30 e a 20 a rabuda. Dende os propios postos aseguran que os prezos este ano estánse a elevar máis que en anos anteriores e califícano como un disparate. Subiron bastante máis en proporción con outros anos. Cada ano xa isto se está incrementando cada ano máis, pero este ano, vamos, é un disparate. O peixe tamén experimenta incrementos, aínda que en xeral estáse mantendo mellor. Especies como o lenguado, o rodaballo e a merluza están con prezos máis estables. Esta última, por exemplo, alcanza os 16 euros por kilo e o rodaballo os 38 euros. Bueno, o precio normal, Eu vexo que o lenguado iso que non subeu moito aínda. A 30, 36, o lenguado 30, 36 é grande, o rodaballo sobre 38, 40, a cedía 25, e depois a merluza 16, de quilo e pico. Precios normales, de momento normales, porque tampouco non hai tanta xente na plaza para comprar, como outros anos. E as encargas tampouco non son tantas. E entón, precios normales, de momento. Advirten que os prezos, por desgraza, van a seguir na alza cada día. Vai incrementar o precio, O precio de momento está así, pero cada día que pasa está incrementando. O boi, por exemplo, este boi está agora a 20 euros e seguro que dentro de 2 días é 30 ou 28. Porque está incrementando, porque hai moita demanda nas depuradoras tamén para o boi. E para a centola da ría, que esta comprámola daqui da ría nosa, do Grove de por aí, esa centola vai subir tamén moito. Os vendedores tamén alertan de que se o tempo non mellora e os temporais seguen, os prezos poderían seguir subindo, deixando a moitas familias sen opcións para as súas ceas de Nadal. Obviamente, se hai temporales, desde logo non nos vai axudar a nada. Ao contrario, se o tempo... A ver, pode tamén ser unha boa opción no sentido de que se hai revoltura no mar, pois o marisco tamén se move e pode aparecer máis cantidades. Pero se xa non se pode ir nin a mariscar nin salir a pescar, obviamente, claro que se van a disparar máis os precios. Aínda que hai produtos como o langostino ou a ameixa, a xente que se adianta nas compras pode conseguir mellores prezos. Os vendedores fan un chamado a ser previsores se se quere conseguir marisco a mellor tarifa, así como tamén animan a consumir outros produtos máis accesibles. Obviamente, a xente o que ten que pensar é que se ve que non pode comprar centolas a 40 euros, pois a mellor pode comprar vieiras a 12, ou pode ir a ameixa que está moi ben de precio, o mexillón, a ver, hai cousas que si se poden comprar, mas podes facer, pois, oye, pois a mellor hai que cambiar tamén a maneira de cociñar, pois ao mellor, pois un arroz de marisco, que leve un pouco de langostino, un pouco de ameixa, unhas cigalas por encima adornando. Quero dicir que tampouco habrá xente que se poda permitir porque a súa economía o pode permitir, e outra xente, obviamente, que non. Ese día o precio moi alto. Entón, a xente que leva o que hai, ha de haber bastante de todo,
porque o tempo non está malo e vai a ver. Entón, que a xente leve o que hai, que veñan cedo, que levan o que queiran. Este ano, os prezos do marisco e peixe para o Nadal están máis altos que nunca e parece que a situación non mellorará antes das festas.